Caberta, Montesiños, Mintirán, Sinagoga, Selgueiros, Viturón, Sambade, Cernado, Santiso, Pereiriña, Valdepeñas, San José de Pereiriña, Frise, Castro, Loalo, Verdullas, Quisamonde, Vilela de Morquintián, Vilachán, Piseu, Prado de Morquintián, Tubileriño, Bouzas, Cartel, Armear, Laveso, Os Muiños, Fumiñeu, Baltare, Senande, Trasufe, Chorente, Casas Novas de Moraime, Os Muiños de Abaixo, Os Muiños de Arriba, Quintáns, Sendón, Leis. Dime, sí. Doucho ahora a ti? Sí, vale, pois xa está, espera. Teríamos filete de bacalao, de merluza, de lirio normalmente, pota, chipirón, troita, parrochiña pequena, raya. Nacín en Monfero. Aos 3 anos, meus pais mudaron a Ferrol por traballo. Aos 8, cando eu tiña 8 ou 9 aniños, nos trasladamos a Arteixo por motivo de traballo. Despois, eu con 18, me fun a Carballo a vivir. Estuve un ano e medio en Carballo, volvín para Arteixo, estuve en Bertamiráns durante 6 anos e agora volvo a estar aquí en Monfero. Bueno, o que me levou a deixar as orquestas e empezar con isto foi a pandemia, os problemas que isto nos trouxo ao noso sector, principalmente, e como son unha persona que non podo estar quieta, pois empecé a comentar con veciños, con amigos, que carencias había aquí, como poderíamos solucionar, tal, e digo, pois mira, a mellor maneira é volver, porque ao fin e ao cabo aquí estás entre familia e amigos e nunca estás solo. Non é como se estás en Santiago que te dedicas a un sector, podes ter amigos e demais, pero o trato non é o mismo. A min, gracias a Dios, tiña amigos que, bueno, pois, teñen barcos de pesca e me dixeron, por que non te metes nesto que pode ter salida? Dixen, pois veña, vou a preguntar, preguntei por aquí, conocidos e demais, dixen, pois vamos a arriesgar, porque non arriesga, non gana. Aquí non parou a vida. Quen ten vacas ten que salir igual a buscar a erva para traerlla, e quen ten plantacións ten que estar igual. Nese aspecto sí que a vida non para eles foi bastante máis liviana que a xente da cidade que estuvo encerrada en pisos e tal. E foi un momento que, pois, para min hasta entrañable, porque era cando empezaba, se lle ofrecías á xente, pois, algunha persona me ten pedido medicinas, oye, xa que pasas pola farmacia por Bordelo, me podes traer isto? Outra xente, oye, se vas ao súper, se importa collerme aquelo, porque non o hai, ou se para na cooperativa, por non salir da casa, por non se ver eles en contacto con tal. Os nenos que xa foron para o colegio? Sí, o primeiro foi Xolón. E foi Ana con eles, ou? No. Ai, hoxe non foi. Xa, onte hoxe foi no pai. Ah, mezcla. Mezcla, verdad? Sí. Sí. Porque Ana que empezou a traballar? No. Ah. Café mezcla. Queres algo máis? Dame un chisme de cervezas con alcohol e outro sin alcohol. A ver, un por aquí. Eu vendo todo tipo de conservas, de todo tipo de pastas, verduras, yogures, bebidas. Pois a berza pois xa non a levo, quen di a berza o repolo, pois menos. Si levo algunha verdura, pois é máis de encarga. Cando veñen os nenos ao coche e queren subir ao coche, entonces eu deixos entrar. E claro, ven tantas cousas que queren aquelo, queren o outro. E claro, todo non se lles pode nin dar, porque xa non se lles dá nada, pero os pais, pois claro, os abuelos tampouco non poden comprar todo. Pero bueno, a veces, pois darlles unha fruta e xa o engañas, e se dices, ala, ves, e xa se vai contento, como neno que é, pois eso, xa se vai contento. Pois teño clientes que son como amigos,
porque se teñen peras, pois danche peras, se teñen castañas, danche castañas, se teñen patacas, danche patacas, se teñen lechuga, danche lechuga, o sea que hai xente que é, bueno, estupenda. Os pais de miña nai xa eran panadeiros. Que a panadería, eu, cando empecé a traballar na panadería, tiña 14 anos. Cando salín da escola. Ele levaba unha égua, tiña unha égua, e tiña uns salseiróns, e metía o pau nos salseiróns, e ele iba en tempo de inverno con uns tras de agua, se iba polas portas, non era como agora. Que agora andamos cos coches, que agora repartir o pan é un deporte, pero daquela pasaba moi canutas repartindo pan. A casa dille, se é grande ou pequena, pero non ten problema ningún que se che fai, Vale, Carmen. Veña, gracias, chao. Andaba a cabalo, e viña ya sento ao cabalo a coller o pan, e se non viñan tiña que baixar como facía eu no reparto, e levarlo dentro das casas. Pasaba moi canutas daquela, que non veñan eses tempos que é o mellor. Que a nena que xa empezou o cole? Así, moi contenta, agora vai a inglés, xa foi ao curso de inglés de chinés agora que a chamei, e dixo, xa trae o libro, xa te empezar a escribir, pero a nena non é por nada, pero é moi... E que tempo ten agora? 6 anos. Ten unha inteligencia miña filla, xa daba justo ver aquí sumar a restar que facía ali, era unha maravilla. Sábado mellor botar aquí o día. Se fan 8 e 2, 10, así. Si, que os nenos, parte que son a alegría da casa. Dá justo, ainda o dis, ai, Dios mío. Estuvo, parece que non hai nada, que nos barulhaba. Vale, veña, gracias. Chao. Empecé a repartir sendo nena. E íbamos a repartir polo pueblo. Levábamos o pan nun saco ou nunha bolsa ou, bueno, o que tuveramos en ese momento, era o que íbamos repartindo. Eu chego e paro. Pregúntolle se quere isto, se quere outro, se tal, unha cousa e outra. Entón, estáme collendo muchísimas máis cousas. Sei de moitos que desean falar contigo ou contarche un conto, calquera cousa desas. Sabes se un día está mal, sabes se está ben, xa lle notas ti como está o veciño xa segundo ves. Xa sabes como vai, como ten o día, xa sabes todo, xa é eso. Está Esther, Socorro, Amadeu, Maruja, Celestino, Tito, Pepe, Mercedes, Fernanda, Socorro, Amalia, Emilia, Lino, Isabel, Oliva, está Moncho, está Mónica, Joseito, Emilio, Maruja, está un montón de veciños, é máis que hai. Apañache los kibis? Sí. Tuyo. ¿Viste menos que o ano pasado? Ya, tamén dá, pequenos. Dá un dolete que levo ali nos tantos, depois... Xa te levo eu, non vai a ser que te... Ti queres me vir á casa, eu non quero que veñas á casa. Eu vou te tomar o niño. Veña, trae o leite que non quero que veñas á casa. Xa te levo ali, leite, que máis? Mandarinas máis que... Bueno, hasta sábado. Chao, Pepe. Pero trae 2 dúcias deles, só. Eles kibis ainda me deron onde unha bolsa deles. A falta. Vendes como? Vou vender só a mitad desto. Kibis hai unha pilaza deles, eu amigo te na casa da moza. Hai kibis e kibis, enanos. Pois eu non. Eu tenho tamén pero poucos. Non queres andar metido no poleiro, ben cheio nun instante. É verdade, cando imos a la cera, non íbamos a preparar a cera agora de inverno. Que había de vender o mel. Ansia menos. Mais houvera. Ainda veo que onde me li se vendía 10 ou 2 tarros, aí non. Pero nin 2 tarros. Bueno, 2 tarros sí.
Ti andas vendendo, vas quedar ti sin el. Ti pola ansia de vender. Non quedo nunca, agora xa non vendo máis. Así, Sí. 12,40. Hostia, esto sacamos de máis mela fora que ainda hai. Eu ainda lle sigo a puñer de comer e despois de comer. Prova non fai falta, o saca madeira. Fai, non quero que morran. Velo. Agora que a ver se tal. Sí, ter axudado a veciños, algún, quedei enterrado, axúdame aí a sacar o coche ou tal, ou tú quedas enterrado, ti que tamén, eso non me pasou outro día, que tamén te pasas enterrado, no, irte pa cuneta, porque, claro, é unha tal, e veñen-te remolcar co tractor ou eso. A min eu tuve que axudar, tamén hai 2 días outro que axúdame que se quedou enterrado. Cando ven a época de neves, que te metes en sitios que diste, vou ir indo, non, podes ir indo, pero non vas, non chegas a ningún, xente que queda, xente que levas á casa que se quedou atrapada e cousas así. Teño axudado a algún a levantar cousas, a montar, e un día montei ali unha estantería nun momento, teño. Chao. Ainda sin ser festa, ainda moitos insisten, toma unha copa, toma non sei que, queres un café, non sei que. Alguna vez tómalo se ves que vas con tempo ou eso, pero, bueno, parar a comer e eso sí que cho din 1000 veces, aquí a amabilidade que hai no rural, hai no con calquera veciño, te invita a comer, te invita ao que faga falta. Dame un paide. Cuando me dieron non pasa nada, dame. Dame 2, é igual. Pon un kilo de mandarinas. Ai, Dios mío, que será isto. Así que para Navidad dan ainda máis uva, non? Sobre todo, é o do aceite. Oixe, hoxe dixo agora que volvía a subir a luz. Bueno, a luz agora, xa non mires para ele, xa non Hoxe sufre. volve, ai, O da luz agora é un día tras outro. este é acabar con horta. O da luz agora, eso é... Ai, Dios mío. Decían que iba a baixar, que agora viña o aire, mala auga. Vai baixar, vai. Sí. Baixo ou non baixo? Baixo o apuntador para baixo. Seguramente. 1 kilo. Así. Así que non é. Ai, Dios mío. A luz. Sí. Agora sobre todo xunto. A luz é todo. Eu empecé levando pan solo, vendo que había unha necesidade, vendo que tal, pois, miras de levalo, miras de satisfacer o que lle pode facer a cada veciño, e levar algo máis necesario. Hala, cerro, chou! Ai, bueno, pues no. Eu xa solo mirar o WhatsApp a ver que trai, porque se vexo cousas que tal, xa que queira, e o mellor que chegue nas teña, por si acaso, prefiero decirlo. Eu podo traer, como traballar en Ferrol, sabes, vas ao súper e vas a eso, pero bueno, mellor un veciño, además é bon pescado, sei que é fresquiño, e de maravilla, contentos con eles. Todo empezou porque tens que seguir unha ruta que seña lógica, non podes andar saltando dun lado a outro. E claro, chegabas ás casas ás 12 da mañán e xa o mellor levabas máis de mitad do género vendido. Pois eu quería isto, e só me traes isto, pois non quero nada. E dixe, pois mira, pois se te mando por WhatsApp pola mañán, váleche. Pois sí, perfecto. E che encargaban así. Pois mira, dame unha choupa. Unha, sí. Ai, Eu pensei que non viñas. sí, o que pasa é que ás veces quédanse má atrás, algo, non sei por Sí, qué. puxenche ali a nevera por si eso, pero... Sí, Coincideu que a ti desta vez, outra vez toca a outro. Que me das? O boquerón, non me pediche? Dixeche me dar do boquerón. Dos de boquerón, sí, bien. Choupa grande. Clasificado. Agora, mandarinas Mandarinas e algo e máis. kibis, sí. Uvas das blancas non levas en xeo, verdad? De momento das blancas nada. Os lunes e os martes levámola pronto. A boza levámola casi todos os días, ou por un lado ou por outro, é raro que non haxa xente que a queira, pero normalmente xe che encarga, xe che din traima todos os días.
E levar xa os días que falo o reparto, porque non vas todos os días polo mesmo sitio. Así logo. Sí. Fora do traballo, pois, eu suelo marchar daqui sobre das 3, 3:15, comemos eu máis a muller, que vivo coa muller. O fin de semana está o fillo, pero pola semana estamos solos. Xantamos e despois, normalmente, se igual me deito media hora ou depende, se teño así algo para facer e quero acabar, poñome a facelo. Ainda podei agora os plataneiros de diante de casa, que me levou 2 tardes ben completas. E claro, despois, pois, donde teña maquía, pois, tamén algo teño que afeitar. Isto non. Aí moi ese trigo, millo e centeo. Meu pai traballaba na maquía, e máis andaba a recoller o leite con cabalos. Deses que andaba polas portas nas aldeas, collendo con un bidós de cabalo encima dun cabalo. A pequeniña ou outra? No, dá-me a pequena porque nin sei se ven o fillo xantar, se non ven. Que fillo? O de Curtes? O de Curtes, porque o outro xa está moi longe. Bueno, conoces moita xente, o sea, falas con moita xente, descubres cousas, porque moitas veces tamén a persona que te conta necesita falalo, contarlo a alguén. Eu que sei, ois moitas historias. A por maneira está tamén ten razón, non sei. 20, 40, 60, 70... Vale? Vale. Ala, veña. E cando por foto? Jueves pasado. Se fixo jueves 8 días. E tivo que ir levar ao lobo porque labraban. Eran por ir 2 da mañá, e Belén ainda estaba baixo. E as casas laterais dunha vez fixo alajao. Saliu Belén e xa non a viu. Pois que outra foi. Foi eu. E ademais daquela ainda non estaba o millo por aquí ensilado, ainda se acercaba. Foi o día que ensilou xa a cidade. Aí na de... Na de María José, na de Docinto. A noite. Pois se cadra foi. Bueno, se todo, pobrinha. Dame que chiva pedir outra cousa. Levas dulce allada, nada. Si, alguna levoche pouca cousa, levoche isto. Va, dame isto. Isto. Pois a cadra volveu por aí. Xa nos levara... Xa levará outra. 2. Claro, e agora a cadra volveu. Pero se tú xa hai 2 anos, que levou os outros. E levou-nos tamén nesta época, cando se ensilou. Eu que sei, se cada anda aí polo meio do millo e... E no millo, háxanse moi ben, e agora ao quedarse en millo... Eu xa te digo, como só pasa agora, dixen, agora se non queda canlada. Mira, esta pequena, bueno, pero a outra, non pasaba nadie pola pista que ela non... A pequena está agora, pois, e o mela sola ladrada. Non, pero está enferma, sei se comeu alguna cousa... Ou se lle botaron algo por aí. Eu desconfío de que lle botasen algo. Porque hoxe levei, hasta levei un pouco en bizcocho, non o probou. Deitouse ali, e pensabas que ela... Si, eu era alegre. Era alegre. Pero este acabouse, que eu dixen onde acabouse a lamparte. Aunque se orde penso, como nos ladra a nosa. Tamén nos ladran eles. Bueno. Menino de Luciano, o Villaverde, o Palista, os de Varela, os do Muiñeiro, os do Carteiro, o Sampaeiro, os de Ponte, os de Quindimil, os do Lajueiro, os do Zoqueiro, os do Carpinteiro. Cando veñen as festas ou cando veñen os encargos de Arceu, veñen nombres que eu teño que preguntar ao repartidor, este quen é? Porque eu conocía as casas de Arceu pola aldea da parroquia, polo lugar da parroquia, e incluso polo nombre das casas. Empezando por Peizás, a casa de Monteiro, a casa de Barreiro, a casa de Toxo, Lobo Morto. Eu se lle falo aos repartidores da hora do Canto do Valo, non saben o que é o Canto do Valo en Arceu. E moitos lugares así que eu conocía polos nombres e polos nombres das casas. É certo que esas costumbres vanse perdendo. Encarga para María López. Quen é esta? Se non é da casa de Troitiña. Sí.
sabes o que facemos? Metemos millo para comer o jabalín. Eso sí que é unha norma que xa debían de desterrar todo. Xa non escusaron de botar. Tantos traballinhos como pasamos nós para meter o millo, é como está. E agora que se veña un bicho desse que se mata. É como bota. Te digo de verdade que se vas a ler dá-te ganas de chorar, eh? Xa lo jodimos moi mal. Já te mando do bailo. Él dixo que iba a ser un corcubión. Ui, entón se vai a Corcubión o virao, non? Ai, ben, ben. É o que vai a Musía o meto día. Ai, cando vai a Musía, ben tarde, pero... Meto día. Cando vai a Musía meto día. É que vai a Corcubión o virao, non? Agora, a comida fría. Está a comida fría na quere. É fervendo, ten que deixar a Ten que refriar. deixar refriar. Sí. E hasta o café. O café tamén se está quente demais, cantaste demais. E se está frío, teño que volver a cantar. Pero ten que bendicilo, así bendicindo xa non está tan quente. Non sei que eles a unha cuadra chamaban establo, e non chamámoslle cuadra. A unha horquilla chamaban unha forcada, non chamámoslle horquilla. Teño unha forma diferente de falar. Que din que nós que temos un falar tamén musián, vas por aí e dices, falas como de musía. Eu con sempre falei como falo sempre. Que eu sepa, agora. E xa falaba o pesco, falaba musián. Que xa notaste nela que cando empezou a falar de musía falaba case o pesco. Teño musías que teñen outro falar, por exemplo, diferente ao da aldea. A aldea é aquí por onde vimos nós, non? Chamaña aldea. E a musía chamase o pueblo. Por exemplo, vas á zona de Carnota, por aí xa teñen outro falar. Xa non falan como a nós aquí, mas son gallegos igual, pero teñen outro estilo de falar. Se preguntan así, que coño dixeste? Que eu non te entendí ben o que dixeste. Se non entendeste ben, pois hai que entender. Porque calquera pijada de nada, che din calquera cousa. En unha zona, un radio, por exemplo, de 5 ou 10 kilómetros, suélese falar o mismo. Agora, se te aleixas un pouco máis, xa cambia, en algunhas zonas cambia. Cando van a apañar a erva, aquí dicimos apañar a erva, en outras zonas dicen engazar, que é unha palabra parecida, non? Aquí dicimos escoller, en outros sitios dicen escolmo, escolmar. Entón, claro, tú vas a unha zona, vas a outra, tens que un pouco falar como falan eles, porque senón o mellor non te entende. Queres cambiar? Teño, pero non te quero dar. Non te quero dar. Bueno, xa te vin eu a intención xa. Mira, que simpático. Oiche, abuelos entendedores, pocas razones. Pocas razones. Un 60. Mira o que deixan. Bueno, oiche, onde che deixan algunha ruta? Deixan. 4. Sí. Eu acórdome unha vez que me dixo, un paisano dixome, panadeiro, dixenlle que? Dixo, para tratar coa xente hai que ser ocurrente. E nunca se me olvidou. E é certo, é certo. Tens que ter un pouco de imaginación e de chispa, moitas veces para salir de momentos embarazosos que poden surgir entre a relación dunha persona coa outra. 20, 40. E vier de regalo, 50. Home, por Dios. Non, que non hai. Oiche, esta é a carteira mágica, pero tamén logo se lle acaban, Carallo. Aí va. Descambianse duran décimas de Nada. Vámonos. Sí, hai que ser un pouco psicólogos tamén. Mike? Ben. O neno? O neno un pouco resfriado. Gripe? Sí, mocos ao estar na guardería. Ai, lévalo á guardería? Sí, agora sí. E xa sabes, están sempre metidos nunha. 7, 8, 9, 10. Vale. Pero bueno, do resto, ben. Teu pai como sempre? Sí. Non se retirou ainda? Tócalle para o ano. Tócalle para o ano? Sí. Bueno. Eu estudiei outra cousa totalmente distinto a isto, pero despois, pois, dinme conta que realmente me gustaba porque é o que vin dende que nacín, eu me criei aquí, nesta panadería. Entón, dábame moita pena, sobre todo, deixar, puntualmente neste caso concreto, que é un forno pois, dos de antes, de toda a vida,
Entón, ver como todo ia cambiando e casi todo o mundo se pasaba para os fornos eléctricos, todo industrial, todo mecanizado. Unha cousa que loitou toda a vida a miña avoa por facela e crecer, quixen continuar un pouco o legado e non deixalo morrer. Eu levo no reparto 6 anos. E xa podo dicir que noto destes últimos 6 anos, porque antes empezaba o reparto sobre as 8 da mañá e chegaba a 2 e media do mediodía. Agora o resumimos, saio a mellor ás 9 da mañá e a 1 e media, 2 do mediodía xa estou de volta. Nada? No, a mí dame pequeniño. Vale. A ver. E que tal está o señor? Que fai moito que non veixo. Cumpleu o sábado 90 anos. 90? Dios mío. Ai, caía que digo, ahora leva unha temporada sin caer. Mellor. Pero sale por fora, eso? Sí que sale. É que eu iba pensando outro día, e xa cho quería preguntar o viernes, pero non me acordei. E antes ainda o vía por aquí, ainda que lle collera así o pan, sabes? Sí, Ou sí. paseando, pero que debe de Ahora facer... levándose máis tarde e tal, pero cumpleu 90, Joba. Sí. Carai, 2, 3, 4, 5 por aí. 90 anillos, carai. Sí, non é unha broma. O reparto básase casi prácticamente en deixar o pan colgado nas portas porque a xente non está nas casas. A nova vai traballar fora e a xente maior está na cama porque vas cedo. Sobre todo no inverno, a xente maior non madruga para onde vai. No campo xa non traballa. Animales non hai nas casas. Entón, é lógico que a xente non madrugue para coller o pan. Nin o pan, nin o pescado, nin o congelado, nin nada. Vela, aquel día que temos concertado, para dicir, bueno, pois tal día vémonos para cobrar. E ese día, pois sí, vémonos para cobrar, pero despois o resto do ano, o resto da semana, o resto do mes, non nos ves. Nin eles a ti, nin ti a eles. Antes había cantinas nas aldeas, había bares, había supermercados pequenos, tiendas de barrio, tiendas de pueblos. Hoxe en día non queda nada disso. Queres un kilo de azúcar, tens que desplazarte 10, 15 kilómetros para ir buscar un kilo de azúcar. Se non fora os repartidores que andamos polas aldeas, bueno, pois estarían desabastecidas totalmente. Bueno, vamos os congelados, vai o dos congelados, vai o panadeiro, vai o repartidor do pienso, que é moi importante, porque agora en vez de haber vacas hai cas. Queres algo máis? Plátanos, queres algún? E kiwis? Teño. Tes, Oiches, as naranxas teño unhas poucas, aí miña filla que verdes están, non saben nada, Ai, pois esta é moi rica, É rica? Sí. Bueno, pois Queres levar unhas poucas? Bueno, pois trae. Leva 2 ou 3, xa verás. Pome medio. Xa verás que... Porque teño, e digoche que menuda historia. Oi, non se comen, Pois esta é moi rica. Probo, home, acostumbras. Mónica, 8,26, 1,60, sí. E era feito... Según foi cambiando a xente, tamén foi cambiando o tipo de pan de consumo. Porque antes chegabas a unha casa, pois deixabas 4 ou 5 bolos, de 1 kilo, de 1,5 kilo, 2 kilos, que se facían bolos de 2 kilos. E hoxe un bolo de 2 kilos xa non se fai. O máis grande que se fai é de 1,5 kilo, contados. Falos máis ben por restaurantes, ou para algunha casa en concreto que cho pide, pero nada, de encarga máis ben. Hoxe en día xa empeza a non ser rentable repartir no rural. Eso que intentas non repartir solamente pan, sino outras cousas, pero cada vez é máis difícil. Pero bueno, a xente sigue confiando no panadeiro.
Creo que nos temos ganado a fama de ser fieles e cumplidores, non? Supoño que os demais repartidores que andan polas aldeas tamén tendrán esa confianza. Unha anécdota moi boa, foi un día que le ven ao coche un paisano e ven a pedir o pan. Entón xa vin que se iba dun lado para outro, Digo, este non está ben. Entón, según tal, así se caeu para atrás. E según caeu para atrás, foi pegar contra unha pedra e arrancou unha orella. Empezou a sangrar, que aquilo tremía. Pero ao mesmo tempo de empezar a sangrar, empezou a temblar. E que pasaba? Que lle daban ataques epilépticos. Entón, claro, dixen eu, fun a xunto da mai, e dixen, veña aquí, que non sei, lle pasa ao José, que está temblando moito, que caiu contra unha pedra e rompeu unha orella. Xoaxi, deixo, xa lle pasará. Se xa hecho un ataque epiléptico, xa lle pasará. E bueno, pues vale. Entón fomos a avisar a outra veciña, entre os dous levantámoslo e levámoslo para a casa. Pero quero dicir con isto que a soledade nas aldeas é moi triste. É moi triste. E por desgracia hoxe se están quedando moi sola. A aldea está... Tamén é moi triste a soledade na ciudad, ao mellor tanto ou máis. Pero a soledade en general, se non é buscada, se non é deseada, é moi triste.